Axente. Fuches seleccionado para unha operación de máxima importancia natural. A túa misión é a seguinte: identificar unha maceira próxima á túa casa, ou a dun familiar ou veciño. Observalas sen levantar sospeitas. Rexistrar cambios en follas, flores e froitos. Detectar o momento exacto de maduración. Recoller as mazás sen que o resto do universo se decate. Levadas ao colexio para fabricar o lexendario zume cooperativo do Zumiño Mazá Club edición Pedro Caselles. Se aceptas a misión continúa lendo. Desde hoxe formas parte do Zumiño Mazá Club. Equipo secreto de buscadores de maceiras. Cando chegue a sinal e cando estean ben maduras deberás actuar. Recoller algunhas mazás e transportalas ao colexio. O sabor, a potencia e o poder natural do zumo supremo dependerán da túa capacidade de observación. A contraseña oficial da misión: Zumiño 9.81. Axente. Zumiño necesita de ti. A túa maceira agarda. Fin da transmisión.